Dende que iniciaran as concentracións hai 2 semanas na Pobra, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza conseguiu que se atenderán parte das súas reivindicacións. 2 médicos veñen de incorporarse de xeito temporal para cubrir as vacantes, pero queda aínda unha praza pendente. Ademais da incorporación de todo o cadro de persoal médico composto por 7 facultativos, exixen que se retome a quenda de tarde no PAC, posto que os pacientes que presenten algunha urxencia entre as 3 da tarde e as 10 da noite deben desplazarse ao Centro de Saúde de Ribeira ou ao Hospital do Barbanza. O luns reincorporáronse 2 médicos, pero de todos os xeitos falta un médico. E sobre de todo, queremos que as urxencias que se están levando para Ribeira en horario de 3 da tarde a 10 da noite se volvan para a Pobra. Os pacientes da Pobra necesitan ter as súas urxencias no seu concello. Entón, pedimos que, aparte dos médicos que faltan, queremos que as urxencias de 3 a 10 da noite se volvan a implantar na Pobra. Ademais da precariedade en atención primaria, denuncian o incremento das listas de espera para especialistas, sobre todo no relativo ás segundas consultas e revisións. Isto mesmo non está afectando só a atención primaria, está afectando tamén a especializada. Eu podíame poñer como exemplo, pero non a vou a facer. Pero si vou a dicir que levo máis de 1 ano e medio esperando por unha consulta. A sabendas de que a situación está moi mal, non? Entón, que pretendemos con estas manifestacións, estas concentracións? Pois, de alguna forma, facer un chamamento, digamos, cos gestores, representantes ou responsables da sanidade pública galega, que dunha vez por todas tomen a iniciativa de que isto se ten que gestionar ben, porque os afectados realmente somos o personal, os pacientes en conxunto, non? Entón, sería importante que tomaran dunha vez por todas partidas no asunto, porque o beneficio é para todos. Por estes motivos seguirán a mobilizarse cada venres ás 12 ao carón do Centro de Saúde da Pobra.